Non lles dixen que está, que iban a emitir. Comparte a tua pantalla co público. Bueno, vale, te espero. A protección de permitir sair. Eu ben non recordo ter a ninguén, pero... Espera, vais a Consejería que che digan ao alumnado que non ten permiso de utilización de imaxe. Ten razón, menos mal que te diches conto. Sí, teñen que ter un listado. Un listado por separado. Sí. Pilar, vou ter que escribir máis. Que? Vou ter que escribir máis. Non. Alguén de vos ten un móvil aquí? Vale, pois abre a canle de dinamización. Vai a YouTube. Vai a YouTube. Vai, Xulia! Pois sí, doutor. Ale, xa está en YouTube. Hostia. Aquí teño que Vale, vai a canle. A que? Espera, que tarda en cargar. Eu teño datos. Eu tamén, xa está. Como é? Onde vou? A nosa canle é de LG Pectorial. Ah, xa está. Vale, é que estás vendo? Que se está vendo? Vale, moi ben, perfecto. Entón, espera, deixar de compartir. A ver agora se se para de compartir. Seu aí. Vale. Un momentiño. Entón agora temos que configurar isto de maneira que se vexa a Luisa Villalta. Espera que desde que hai un retardo. Como podemos facer? Puñer. Eu tamén estou. Claro, é que para... Mira, quita iso de aí. Quita de iso de aí. Ok. Ah, vale, apartar. Sí. A ver, ponte ti, que ocupas menos que a mí en pantalla. Ponte aí, ponte aquí como se estiveses lendo. Sí. Perfecto. Perfecto. Moi ben, non? Que van ler aquí? Sí. Entón, cando vayades buscar os rapaces, antes de subir nas súas clases decideses. Cando leades, tedes vos que pegar contra o escenario. Vale. Vale?
Unha pregunta. Ao final, como que van 3 persoas buscar xente. Distribuímos agora. Vale. Ben, alguén ten un cargador? Ninguén ten Pero un mi móvil cargador. ten batería xa. Ten batería? Vale, necesito que cada certo tempo comprobes que seguimos en línea. Vale. Pues lixo así todo o tempo. Que ten 82. Pero por eso digo que che vas quedar sin batería. Vale, entón agora quero que vayas para fora. Silencio. Imos facer unha proba de son. Vai para fora e comproba se escoitas a través da emisión. Mira, no momento en que faga ela vai contra o final da aula e ten un trociño pequeno, porque era un rapaz que entramos un pouco e entón collei outro trociño pequeno. Entón, se caso, hai que desconectar no momento. Porque ela non ten permiso. Pero quero que faga actividade. Sin dá un problema. Porque lee, como todo o mundo, non a vou excluir. Pois facemos unha cousa. Esa persoa non podemos apagar a cámara. Pero que sí que podemos é que esa persoa o que vai facer é Que se poña no outro lado. ven para aquí, lee desde aquí, co cal non saen Se imaxe. lea fora da cámara, aquí nesta esquina. Ven aquí un momentinho. Non tes cascos? No. A ver se teño un. Sí, que se escoita. Se escoita. No, primeiro por probamos ser ela. Esa persoa. Ah, só se para. Home, trae a esa persoa. Cando iremos comenzar? Eu cando vamos a este combate? Bueno, tamén sei eu. Vou poner esa. Pero hai que llegar aí arriba. No, Alexia, aquí sí. Dale, te coites. A xente que non ten coberta non pode ser. Pois está, se escoita escoita. Espera aí, unha vez que la. Vale. Vou coller a ver unha brautada. Cando veñan estes cursos, isto é super mega importante, porque esta xente non pode sair a imaxe. Entón, cando veña esta xente, tens que decir que isto que non se pode poñer diante da cámara. E teñen que facer o que teñen que facer. Aquí que non pille, porque pilla bastante, a cámara pilla bastante. A ver, Eu antes estaba ali donde ela e estaba saindo en imaxe. vale, imos ver. Atende, ti mira a cámara. A ver se desde aquí se me ve. Quitadevos vos de plano. Quitadevos de plano. Vale. No, desde aí non se vai escoitar. A ver, desde aquí vese. No. Desde aquí non se ve. Vale. Entón, esta persoa tense que poñer Aí donde antes do enchufe. Vale. Que son de primeiro B e Ana. primeiro D. Despois pasamos ao segundo. De Alexia Ferreiro, se eu estou ainda non teño que ir para clase, Terceiro, cando vayan a clase. A ver, que persoas van vir as clases? Pois vir aquí. No, a ver, tiene máis estar pendiente. Ah, tú estás aquí vendo iso. de vez en cando. Dixo que de vez en cando mirar. E tú faz. Vale. E a mí me dou conta e ademais como van a ir máis avanzados, eu xa vou ter clases. Avisa. Non pasa nada, porque van ir as clases a por non. No, pero que avisa no techo de prueba. Cando empezo. Vale, anota aí. Primeiro B, Yara. Toma que tía, vamos a india. Primeiro B, ti vas ser a persona que vai a primeiro B para ser. Cando vayas a primeiro B, cando vayas a primeiro B, preguntas para... Vale?
esa persona que chega aquí e fala con ela. E explica onde te está. Ah, non, que iba a estar aquí Ana contenta. Vale, pues la queda, ahora soy otra. Para que llegue aquí, para que llegue. A ver, ¿qué vaya a Alexia, no, que no se diga a persona. Y a la solita, lo checan aquí para o chegan aquí para que entran con personas para las personas que están entrando a tu salud, para que te diga dónde tienes que colocarte para ley. Se coloque aquí. Aquí así de cara. Aquí os lo puedo poner esto aquí. Puede salir aquí, así. Sair por aquí. Esa persona no puede ser otra. Tiene que sair para atrás. Segundo, Gabriel. Vale. Espera, no. Segundo son Carlota, Daniel. Carlota, Daniel.
recordad, silencio tenéis que esperar a que la persona que toma la foto te llama. Eso, una vez que te vale. Cuando te haces arriba, completo. Está todo. Vale. Mira, a todo esto, estoy siguiendo hace todo este tiempo. Vale, ¿y ahora estás bebiendo a mí? Pero si ahora... Estás bebiendo a mí. Vale, muy bien. Entonces ahora voy a finalizar emisión, para comenzar con nueva emisión.